Convidar tamén, porque así quero rematar, agradecendo ao Ministerio e ao Estado o importante esforzo inversor que están desenvolvendo no ámbito cultural tamén coa nosa terra. Recentemente podemos comprobar tamén os propios orzamentos do propio Ministerio de Fomento. Posteriormente, o propio presidente do Estado español con esa colaboración coa Catedral, pero tamén o Ministerio de Cultura, eh, por esos importantes investimentos que están facendo e convidalo, e sei que vai a ser así, que pronto poderemos acudir, entre outras cuestións precisamente a esa a inauguración da biblioteca, por exemplo, eh, eh, na cidade de Ourense ou do eh, futuro arquivo. Por lo tanto, convidar o secretario de Estado para que nos acompañe próximamente tamén en Galicia, porque está a desenvolver importantes obras con un importante esforzo inversor en épocas moi difíciles e ha sido este foi este goberno precisamente que foi quen de leválas a cabo e, por tanto, estamos agradecidos como comunidade.